Ola, bos días. Pois estamos outra xornada máis e xa quedan só mañá e pasado para a campaña e o día de reflexión e o domingo que será o día que os lucenses e todos os galegos e, por ende, todos os españois que nos van a ser os que dirixan os concellos durante os próximos 4 anos. Como veñen vendo, estos días estamos falando con diferentes persoalidades da política lucense e luguesa e hoxe estamos con José Manuel Balseiro, que é o delegado da Xunta en Lugo. Bos días, señor Balseiro. Moi bos días. E tamén nos acompaña Alba Villar, como sempre, a nosa compañeira, que entre os dous pois intentaremos que o señor Balseiro nos diga cantas máis cousas mellor. Ben, pois eu quería preguntarlle inicialmente como vai esa campaña. Eu pensaba que non estaba tan involucrado, pero antes de comenzar me dixo que estaba moi moi involucrado na campaña e, sobre todo, bueno, que é moito traballo, non? Sí, a verdade é que sí, ademais era unha situación que non se deu en toda a historia da democracia, que temos dous procesos electorais en menos dun mes, xa non é esta campaña, senón é o que se arrastra xa da campaña das generales. Pero, bueno, aí estamos tratando de explicarlle á xente o proxecto do Partido Popular nos distintos concellos da provincia e, ben, os mítines, en principio, a xente está respondendo ben e esperar a ver a que vai pasar o domingo. Eu, antes de que faga a primeira pregunta, Alba, quería vostede agora xa vai a título testimonial de último no seu concello. Pasado todo este tempo, foi unha boa decisión a segregación do concello de Cervo e de Burela? No, eu creo que foi un error no seu momento, pero, bueno, agora está e non hai nada que facerlle. Pero, bueno, Burela está segregado de Cervo desde o ano 95. No 95 foi cando se toma esa decisión e divide e vencerás. Quere dicir, hoxe Burela e Cervo conxuntamente podían ser non o concello de máis poboación perdón, da Mariña, pero sí, sin lugar a dúdas, o concello economicamente máis potente da Mariña, dado que, como sabe, Burela ten un porto que é un dos portos máis importantes do Cantábrico e San Ciprián, conxuntamente co Concello de Xove, ten emplazada ali, asentada ali, a empresa máis importante que temos na nosa provincia, por suposto, que genera moitos postos de traballo, máis ali está Sargadelos, máis hai unha fonte de riqueza de turismo importante e moitas máis cousas. Quere dicir que, para min, eso foi un error. Hoxe está e foi un error, ademais, que costou diñeiro á Administración, sin lugar a dúdas, á Xunta de Galicia, porque houve que facer un consorcio, houve que facer un novo abastecemento de auga, houve que condenar algunha deuda que había por parte dos dous concellos e, en definitiva, pois eu creo que hoxe non se faría, porque hoxe, ademais, téndese todo o contrario. É certo que en Galicia poucas agrupacións máis se fixaron de concellos, neste caso, pero téndese a eso, non se tende a crear máis concellos. Pero, bueno, en definitiva, hoxe creo que ese é un tema que está superado, que está pasado e que Cervo ten a súa entidade propia e Burela, pois, ten a súa entidade propia. Alba. Bueno, eu vou me meter máis en temas relacionados co Concello de Lugo. E a Xunta ten pendentes avances en varias infraestructuras, señá por unhos motivos ou por outros. Quizáis un dos que máis centra a atención nos programas dos grupos en xeral, dos que se presentan á alcaldía, é o tema das residencias, sobre todo polo pulo que lle pode dar o barrio, a todo un barrio. Sabemos que fai uns días aprobábase o proxecto do Centro Integral de Saúde. Que máis pasos quedan na residencia? Que lle queda por dar á Xunta? Bueno, a Xunta agora o que lle queda é construir todo eso. De feito, agora mesmo estás en obras, estás a derrumbar o edificio central que hai que facer, que está, neste caso, a empresa Trasa con esa obra, que tiña un plazo de execución de 8 meses. Esperemos estar dentro de ese plazo. A Xunta de Galicia toma unha decisión importante para esta cidade, moi importante, sin lugar a dúdas.
esa obra que se vai a cometer aí conxuntamente co auditorio e conxuntamente co Lucus Augusti serán das obras máis importantes que se fixeron nos últimos anos na cidade de Lugo. Pero é que a maiores de todo eso xa non é a obra en sí, sino é os servicios que vai a prestar o que ali se pretende facer por parte da Xunta de Galicia. Ali vai un centro de rozas, por lo cual novas tecnologías e novo emprendemento, vai unha central de biomasa, vai unha residencia de a terceira edade con 75 postos de traballo e 120 plazas. Ali van as dúas oficinas de emprego que temos en este momento en esta cidade. Vai o primeiro centro integral de saúde de Galicia, do cual vai ali albergar moitos servicios, e ali tamén iba contemplado pois a comisaría. Esperamos tamén que por parte do goberno central se respete o que o goberno anterior pretendía facer, e non é que o diga o delegado da Xunta, nin é que o diga, neste caso, se me permiten, o Partido Popular, sino é que o dixo o anterior ministro en sede parlamentaria. Quer dicir que había un compromiso claro de facer eso. Iso vai a cambiar o barrio da residencia, vai ser un antes e un despois. É certo que ese barrio, no seu momento, tuvo un esplendor importante, porque pasaba moita xente por ali, porque ali estaba a antigua residencia, pero eu creo que ese esplendor vai no volver a ter, e eu diría que o vai volver a ter mellorado. E aí hai unha aposta clara por parte da Xunta de Galicia, cunha inversión moi forte por parte da Xunta de Galicia, e estamos as pensas en este momento de que o Concello de Lugo nos dí a licencia para poder iniciar esas obras do Centro Integral de Saúde. Neste caso, temos que sacarlas a licitación, adxudicalas, pero é certo que a licencia pois xa hai, non sei, 3, 4, 5 meses que a temos pedida. Pero, bueno, falar en Lugo de 3, 4, 5 meses para recibir unha licencia, pois non é nada de extraño, porque hai licencias que tardan anos. Sí, porque decía onte o señor Núñez Feixó no mitin central que houve entre o Partido Popular, lle pedía ao candidato que se era alcalde, que tiña que facer é darlle licencias. A parte desa licencia que comentaba, que outras licencias ten pedidas a Xunta que están a agardar por elas? Nos tiñamos un problema, que era un problema de fechas importante co centro de ensino que vamos a facer no Sagrado Corazón, ¿no? E aí levábamos 4 meses ou máis ca licencia pedida. Todo estaba ben, porque eu entendo que vostede cando pide unha licencia, se hai algo mal, pues bueno, hai que requirilo. Se non requiren, cando menos, claro, se entende que toda esa documentación que se presenta está ben. E eu me vi na obriga de ter que reunirme co Consello Escolar, neste caso, ca APA e ca Dirección do Centro, para decir, miren, se nosotros, se en 15 días non temos licencia, nosotros non podemos ter listas as obras para que os críos esteñan en ese colegio no curso 2020-2021. Atrasaríamos un curso, polo cual pasaríamos o 2021-2022, non? É certo que ese tema hoxe está subsanado. A raíz de aí se nos otorgou a licencia e punto. Pero hoxe temos varias licencias todavía pendentes. Temos licencias para obras que vamos a facer na muralla. Levamos con un tema de o túnel que apareceu na muralla, que efectivamente temos a licencia, pero nós temos que firmar un convenio co Concello, porque para pasar para o túnel hai que pasar por uns terrenos que son municipales. E hai máis de haber en torno a 2 anos que lle mandamos esa documentación ao Concello, e o Concello dá a calada por resposta. Temos varias licencias en centros educativos, sabe que hai unha forte aposta por parte da Xunta de Galicia con inversións moi importantes en centros educativos na cidade de Lugo, e agora mesmo, pois, bueno, de memoria tampouco non sei se temos algo máis, pero cando menos temos varias licencias pendentes, que isto podo dicir que non ocurre en ningún outro concello de Galicia, e teño dúbidas de que ocurra en
outro concello de España. Porque ademais a administración, aínda se vostede quere, e vostede quere, aínda pode aguantar. Pero usted imagínese unha licencia para un emprendedor, unha licencia para montar un negocio, unha licencia para unha persona que toma unha decisión de facer este edificio, como pode estar esperando por unha licencia un ano ou dos? Eso é increíble. E eso falla, pois non sei por que falla, eu non son técnico na materia, pero o de ser técnico na materia ou non é o de menos. Falla porque non hai unha dirección política que se preocupe por ese tema, porque senón eso é unha lacra en calquera cidade que queira estar na vanguardia, que queira facer cousas, que queira generar riqueza e que queira generar postos de traballo. Sí, despois volveremos a esas infraestructuras, pero precisamente o fío un pouco do que estaba falando das licencias. Parece que moitos grupos teñen, bueno, consideran que igual porque o concello é dun grupo e a Xunta de outro, non logran conseguir un consenso para acadar certos proxectos en Lugo. Quen é o que pon paus nas rodas a quen? Hombre, a Xunta de Galicia non pon paus nas rodas para nada. É certo que eu, para desbloquear o tema das licencias, lle mandei unha carta á señora alcaldesa se quería que nos sentábamos un día e que víamos si nos, si hai algo que corrixir por parte da Xunta de Galicia, corriximos. A día de hoxe, supoño que a señora alcaldesa estes días tamén estará moi ocupada que a campaña electoral e dedicará pouco tempo ao Concello, pero a día de hoxe ainda estou esperando que me di cita, non? Segundo, bueno, eu creo que hoxe naide discute na cidade de Lugo que as obras importantes desta cidade fainas a Xunta de Galicia. As obras importantes e das poucas que se fan na cidade, fora da Xunta de Galicia, non vexo eu grandes investimentos na cidade de Lugo. Primeiro, habría que decir para estos que dicen que a Xunta de Galicia discrimina esta cidade, que os servicios máis importantes que ten a cidade de Lugo financios a Xunta de Galicia ao 100%. Chámese colexios, chámese instituto, chámese centros de saúde, chámese hospital, chámese guarderías, chámese dúas residencias da terceira idade que ten a Xunta de Galicia en Lugo, chámese axuda a domicilio que ten o Concello, que está financiada nun 98% pola Xunta de Galicia, chámese o plan de cooperación do Concello, porque a señora alcaldesa o que non dice, fala do plan único da Diputación que recibe 500.000 euros, pero que non dice que da Xunta recibe do plan de cooperación casi 3 millóns de euros. É dicir, 4 ou 5 veces máis que recibe da Diputación. Pero a maiores de todo eso, hai unha aposta clara e decidida en esta ciudade para facer grandes obras. Ahora, como ben dicíamos antes, hai unha inversión importante no barrio da residencia. O auditorio, no auditorio, de momento, o Concello de Lugo non inverteu ningún solo euro. Os terrenos eran da Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia inverteu 22 millóns de euros en ese auditorio e agora temos que seguir invertindo e temos que seguir adiantando diñeiro porque a Xunta porque o Concello de Lugo non quería poñer a parte que lle correspondía para poder amueblar ese auditorio e poder abrirlo, neste caso, aos lucenses ou a calquer veciño da provincia con unha das mellores infraestructuras culturais que temos, sin lugar a dúdas, na provincia, pero unha das mellores infraestructuras culturais que temos na nosa comunidade autónoma. Agora vamos facer tamén a inversión importante do Colexio do Sagrado Corazón, que son 4,2 millóns de euros. Vamos remodelar, por eficiencia energética, tres colexios máis, que son unha inversión aproximadamente de máis de 2 millóns de euros. E probablemente me quede cousas no tinteiro, sin lugar a dúdas, que me quedarán, pero quero dicir que as inversións da Xunta están aí. Pero que ademais esta cidade e esta provincia é, desde fai anos, a inversión máis forte que fai a Xunta de Galicia por habitante. A inversión máis forte que fai a Xunta de Galicia por habitante. E se me dá usted a oportunidade, diría máis. Mire, o motor económico desta provincia é a Xunta de Galicia con moita diferencia sobre todos os máis. A Xunta de Galicia invirte moito máis en esta provincia que invirte o resto das administracións, todas xuntas. Todas xuntas.
A Xunta de Galicia invirte en esta provincia de inversión, estamos a falar, en torno a 1.400 millóns de euros todos os anos. O Concello de Lugo ten 90 e pico millóns de euros de presuposto, donde ten incluído todo, personal, parque móvil, todo, va incluído aí. A Diputación de Lugo, que dice ser o motor da provincia, ten de presuposto 83 millóns de euros, contra 1.400 millóns de euros. O Goberno Central, nos presupostos que nos quería mandar para Lugo, tiña de presuposto para a nosa provincia 75 millóns de euros. Así que se sumamos 80 por un lado, 90 por outro e 75 por outro, imagínese vostede. É dicir, en este caso, a Xunta de Galicia é o motor, o gran motor que ten esta provincia da administración para que esta provincia xenere riqueza, xenere postos de traballo e xenere, en definitiva, que cada día os lucenses poidan vivir con máis servicios e poidan vivir mellor. Falaba, bueno, sí, dime. Non digo que falaba xa vostede do auditorio, e así por retomar un pouco o fío e non perdernos despois, que lle queda ao auditorio? Pois quedalle pouco. O auditorio quedalle pouco, está prácticamente concluído todo o equipamento e unha vez que esteña concluído, o que vamos a facer é entregarlle, neste caso será a nova corporación, e a partir de aí que o Concello de Lugo pois empece a traballar e empece a darlle vida a esa gran instalación. Eu creo que xa se tiña que estar traballando en ese sentido, porque sábese que isto vai ser cuestión de pouco tempo, e eu creo que debía haber xa, cando menos, planificado un plan cultural para darlle vida a todas as instalacións. Eu creo que ao día de hoxe, en ese sentido, non se fixo nada, pero Lugo vai a recibir un auditorio da vanguarda da cultura, unha infraestructura, sin lugar a dúdas, a mellor infraestructura cultural da provincia e, como dixen antes, unha das mellores infraestructuras de Galicia feita e financiada pola Xunta de Galicia. Falaba usted precisamente da Corporación Municipal Nova. Onte o presidente da Xunta decía que iban remontar, que había posibilidades de que acadara a alcaldía. Como ve esa cuestión? Estamos aí, que o PP en este momento supera o PSOE por un, según que enquisas, por un concelleiro. Darán xunto mellor con Ciudadanos, teñen a posibilidade de chegar ou non o ve? Claro. Bueno, eu creo que primeiro o PP ten que aspirar a gobernar solo. Ten que aspirar a ter a maioría absoluta por parte de os lucenses. E de non ser así, pois claro, terá que, se é o máis votado, terá que procurar chegar a patos. É certo que o Partido Popular empezou de menos a máis, e iso é moi importante nunha campaña electoral. Quen lle fala tuvo a honra de rexir varias campañas electorais, e cando é máis preocupante é cando un empeza de máis e ven a menos, porque iso é que as cousas na campaña nos están facendo ben. Certo que o Partido Popular empezaron dándolle 7 concelleiros, de 7 pasou a 8, as enquisas lle dan no día de hoxe, creo que lle dan 9 concelleiros, danlle a forza máis votada no Concello de Lugo, e esa é unha boa señal. E ademais hoxe creo que ten outro dato en Quisa, que lle dá, neste caso, a Ciudadanos, sigue mantendo Ciudadanos os 3. Creo que quen é o que baixa ese concelleiro, me parece que é o Bloque Nacionalista Galego que o baixa a 3 na Quisa. Bueno, cando menos, están entre Ciudadanos e o PP en este momento, están a un solo concelleiro da maioría e de poder formar un goberno. Pero eu creo que o Partido Popular ten mérito en esta cidade para que os veciños lle otorguen a maioría. Porque é moi importante para a cidade de Lugo, sin lugar a dúdas, é moi importante para as veciñas e veciños de Lugo ter un goberno estable. O Concello de Lugo leva tempo sin ter un goberno estable. E un goberno estable chamas aquel goberno responsable que teña unha maioría para poder gobernar,
que teña unha maioría para poder tomar decisións, en definitiva, que teña unha maioría para sacar da parálisis que está metida esta cidade e que leva tempo metida esta cidade. Por o cual, os veciños teñen a festa da democracia cada 4 anos, teñen a oportunidade de darlle ou sacarlle esa maioría, pero eu digo que se lle di a un partido, e como dentro de 4 anos, en función do que faiga, se lle pode sacar ou se lle pode aumentar, e creo que a cidade pois necesita isto, porque a cidade de Lugo estes últimos anos, a verdade, falamos das licencias, pero usted non ten nada máis que mirar os medios de comunicación todos os días, a policía municipal, os bombeiros, as licencias, o personal do concello. Quero decir que non estamos como tiñamos que estar, e cando menos eu creo que non se están facendo as cousas como se tiñan que facer, visto de fora, que eu non son cargo público no Concello de Lugo, polo cual non podo opinar de portas para dentro. Pero sí, o que podo decir é que o único partido de todos cantos se presentan ás eleccións no Concello que lle pode dar estabilidade ao Concello de Lugo neste momento é o Partido Popular. Vamos a rematar con este tema. O ano pasado, hai 4 anos, quedaron a un concelleiro de ter maioría absoluta na Deputación. Agora parece ser que vai haber máis partidos que poidan entrar na Deputación, porque, bueno, hai listas que se presentan en diferentes concellos da provincia. Eso podría dar que haxa posibilidade de que acaden outros como digo, partidos, algún deputado provincial. Está máis clara que hai 4 anos a posibilidade de gobernar na Deputación? A ver, o que haxe outros partidos que poden entrar na Deputación non vexo moi factible. E de entrar, só vería factible que entraría un partido, porque sabe vostede que a elección dos diputados é unha elección indirecta e non é cuestión de que se presenten moitos na provincia, porque elixense por partidos judiciais. Sí, sí. E creo que só tería unha posibilidade, indolle moi ben as cousas, Ciudadanos no Partido Judicial de Lugo, que é un partido judicial moi grande, desde Rábade hasta Piedrafita, Sarria e toda esa zona. Non vexo ningún outro partido que teña posibilidade de sacar un diputado. Non vexo ningún outro. E isto tampouco vexo demasiado claro. Hai que ver como lle vai a Ciudadanos en Sarria, hai que ver como lle vai a Ciudadanos no Concello de Láncara, como lle vai a Ciudadanos no Concello de Lugo, e non sei se ten algún, se me queda algún máis en ese partido judicial que che. Bueno, presentou tamén o Teiro de Rei, e non sei se me queda algo máis. Sí, probablemente sí, me dedicáronse queda a buscar a zona centro pero, bueno, Partido Judicial é de Lugo, certo sí. Que en esta zona si presentaron. Fora de aí, eu creo que o resto pois está como está. É certo que levamos tempo a falta de un solo diputado para conseguir a maioría absoluta, porque o Partido Popular é o partido maioritario dentro da corporación provincial, e eu estou convencido que en estas eleccións vamos a ter a Diputación Provincial. Vamos a ter porque a Diputación Provincial non só se vai a xugar no Partido Judicial de Lugo. A Diputación Provincial vai a xugar no Partido Judicial de Lugo, por suposto, vai a xugar no Partido Judicial da Montaña, que é un solo diputado. Fonsagrada, sí. Polo cual, bueno, Fonsagrada, Nave de Suarna, Baleira, sí, bueno, sí. Negueira de Muñiz e Ribeira de Peguín. Vai a xugar no Partido Judicial de Chantada, sí, o segundo diputado, e vai a xugar no Partido Judicial da Terra Chá, o segundo diputado, que tamén estamos cerca. Que o PP volveu a incorporar ao alcalde de Chantada, co cual eso pode dar efectivamente posibilidades nese partido judicial. Alba. Sí, eu xa remato volvendo de novo ás infraestructuras. Que pasa coa intermodal, que parece que o Ministerio non quere contar coa Xunta? Ou, bueno, o Ministerio anuncia unhas cousas, pero a Xunta non está metida neses acordos. A Xunta de Galicia ten os deberes feitos que a intermodal. A Xunta de Galicia tiña a intermodal totalmente encauzada, e eu non sei se hoxe íbamos estar en obras, pero se non íbamos estar en obras e se houbera feito o que a Xunta de Galicia decía, sin lugar a dúdas íbamos ter a obra neste momento adxudicada.
Ocurre que aquí había unha negociación donde, ademais, en esas negociacións que eu estuve en presente ca señora conselleira, ca señora alcaldesa e co señor anterior presidente da DIZ e ca actual presidenta da DIZ que hai en este momento, que tamén é unha lucense, chegamos a un acordo e dixemos, bueno, en este caso, a DIZ, Ministerio de Fomento, vai a facer todo o que a parte que lle corresponde ao tren. A Xunta de Galicia vai a facer toda a parte que lle corresponde á estación de autobuses e reorganizar. E o Concello vai a facer a parte de ceder os terrenos e a parte de os accesos e todo eso. En eso se estuvo de acordo. Ali se propón firmar un convenio e quen queda de remitir ese convenio é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia lle remite o convenio ao Concello, ao día de hoxe o Concello non dixo nada e a Xunta de Galicia lle remite o convenio a DIZ. Pero o convenio non é un convenio inventado. O convenio é o que facilita que a intermodal de Ourense esteña casi terminada, a intermodal de Santiago esteña en obras, a intermodal de outras ciudades de Galicia esteñan en obras en este momento e a intermodal de Lugo non esteña. E o convenio era exactamente igual que o que se firmou cos distintos concellos, que a maioría deles non son do Partido Popular, salvo o caso de Ourense, e o que se firmou neste caso con Fomento e ca Xunta de Galicia. Que facilitou eso? Que hoxe as ciudades de Galicia están en obras e Lugo sigue sin estar en obras, sigue sin ter esa obra adxudicada ou licitada e sigue sin ningún plazo para poder levar adiante esa obra. A Xunta de Galicia ten os deberes feitos. A Xunta de Galicia ten o proxecto feito de intermodal. Sabe canto é o costo e está disposta a levar ese proxecto adiante. Eu creo, sinceramente, digo como sinto. Creo que o Ministerio non ten intención de facer nada da intermodal en Lugo. Por se tuvera intención, se puido chegar a acordos e podíamos estar traballando en esa dirección. E creo que a señora alcaldesa tampouco. Creo que a señora alcaldesa non lle interesa en este momento facer a intermodal, porque sería un gran acierto para Lugo, e como está a Xunta de Galicia polo medio, ao mellor antepuxo os intereses de partidistas ante dos intereses dos veciños de Lugo, e sin lugar a dudas, se falamos da intermodal, os intereses de unha gran parte dos veciños da nosa provincia, porque me imagino que hai moitos veciños da nosa provincia que viaxen en tren e que viaxen en autobús. Ben, estamos rematando xa. O 26, como decía, son as eleccións municipais para Lugo, en outras autonomías, pois son autonómicas, e tamén as europeas. O 27 comeza a campaña das autonómicas. Como encaran vostedes, ainda que parezca precipitado, vai ser casi 2 anos de campaña permanente, non? Co que levamos das xerais, agora estas, máis outras. Como encara o Partido Popular esas eleccións autonómicas, vendo que, bueno, que está par con par co PSOE, con as xerais, que xa sei que non se pode extrapolar, pero como ven o tema? Bueno, pois hai que rendir contas, cando se chega a unhas eleccións, o que hai que facer é rendir contas do traballo de unha legislatura. Eu creo que hoxe naide discute que o goberno de Galicia é un goberno estable, naide discute que o goberno de Galicia fixo ben as cousas, e máis, estes días estamos a licitar e a adxudicar obras con cargo ao superávit que tuvemos o ano anterior, por valor de 125 millóns de euros, dos cuales a provincia de Lugo tamén é unha gran beneficiada de esas obras e iso é fruto de esa estabilidade. Primeiro, porque o goberno de Galicia ven 3 anos con maiorías absolutas, tres legislaturas con maiorías absolutas e partimos en 38 diputados, de 38 pasamos a 39 e na actualidade o Partido Popular no Parlamento de Galicia ten 42 diputados dos 75 que ten o arco parlamentario. Pero máis, é o único goberno con maioría absoluta de todas as comunidades autónomas de España. Non hai ningún outro goberno que teña maioría absoluta. E, lógicamente, tampouco hai ningún outro goberno que teña maioría absoluta ni no Senado, ni no Congreso. Por lo cual,
hai unha estabilidade importante e creo que ademais hai un traballo ben feito na nosa comunidade autónoma e sobre todo hai un gran traballo feito na nosa provincia por parte do Goberno de Galicia. Lógicamente, os veciños e veciñas, os lucenses e os galegos e galegas terán que decidir cando chegue ese momento, pero tampouco vexo eu que o Goberno de Galicia teña maior problema para poder afrontar esas eleccións porque ten un traballo ben feito. E se me permite, a raíz do que vostede dixo de que agora había pasado o Soi por diante pasou en algunhas provincias, Na provincia de Lugo, o Partido Socialista nunca llegaron unhas eleccións desde os anos 80. Nin foran autonómicas, nin foran generales, nin foran municipales, nin foran europeas. E a máis, a provincia de Lugo é a única provincia de España donde o Partido Popular, a única de España, sigue mantendo a representación que tiña. É dicir, dos 8 representantes que se escollen para o Senado e para o Congreso, Lugo, o Partido Popular ten 5. Dos 14 diputados que ten a provincia de Lugo para o Parlamento de Galicia, o Partido Popular ten 8, ten maioría absoluta. E dos 25 diputados provinciais que se escollen para a Diputación Provincial, o Partido Popular, ta a falta de un, ten 12, é o máis votado. Pero é que dos 67 concellos que ten a provincia de Lugo, o Partido Popular ganou en 42. E, a maior de todo eso, vou ir moito máis alá, porque aquí se está facendo unha lectura das eleccións generales que non é certa. Porque cando se dice que con 800 votos máis o Partido Socialista ganaría as eleccións en Lugo, non. E que tiría os 3 senadores, tampouco. Quer dicir, o segundo diputado do Partido Popular para o Congreso teno moi holgado. Tería que haber moita diferencia para sacar. Sí, por la lei. Sí. E nós tuvemos moitos máis votos no Senado que tuvemos no Congreso. Quero dicir que para ir aos 3 senadores, o Partido Socialista, para levar os 3 senadores e o Partido Popular quedar sin un, tiñannos que sacar casi 4.700 votos, que é a diferencia que hai co senador que menos ten dos 3 senadores, que menos ten da nosa provincia, co senador que máis ten do Partido Socialista. Por lo cual, non son 700 votos. E xa non lle digo que máis ten, que hai unha diferencia importante, que é José Manuel Barreiro, que foi o senador máis votado de todos os partidos dentro da provincia. Muy ben, pues ata aquí o tempo de conversa con José Manuel Balseiro, delegado da Xunta en Lugo. Moitas gracias, como digo, e ate outra. Moitas gracias por darme a oportunidade de estar aquí.